En Vila García xa é ano novo, ou polo menos os máis de 5.000 veciños que se deron cita esta mañá en Rabella así o festexaron. A vila celebrou a 21ª edición da toma de uvas. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, atención! Primer cuarto! Segundo cuarto! Terceiro cuarto! Este ano sí, badaladas! Una! Dúas! Bye-bye 2019! 11! ¡E 12! ¡Benvido 2020! ¡Por primeira vez no mundo! A celebración estáse a converter nun referente da contorna e o concello responde ante a demanda. Os pasacalles percorreron gran parte das rúas para levar a festa de ano novo a toda a vila. Bueno, en Villa García es el novo más. Bueno, esto es, vamos, ni digo, ni digo igual a esto, ni Nueva York. Esta é unha maravilla, hasta que acabe. Champán vamos un pouco. Empezamos a festa, empezamos o ano collendo forza e un montón de enerxía. Estarlo juntas. Sí, es pasarlo de verdad. Porque la noche solamente estamos con la familia y es una manera de estar con los amigos también. Esto es maravilloso, es espectacular. Se pasa mejor ahora que a la noche cenando con tu familia. Porque somos muy fiesteros aquí en Villa García. A festa segue crecendo, este ano repartironse 410 kilos de uvas, 20 de gominolas, 20 canos de confeti e 412 botellas de cava. O ano novo comezou en Vila García por todo alto. Se en Canarias teñen unha hora menos, en Vila García 12 horas máis. A xente de Vila García xa celebrou o ano novo ca súa tradicional toma de uvas. As rúas están cheas de xente e a festa aquí en Vila García non vai rematar ata o ano que ven. Despois da toma de uvas, a festa continuou coa actuación dos Broken Peach. Unha festa que para moitos non acabará ata os churros do almorzo de mañá. Unha mostra máis de que en Vila García as festas, sexan en xaneiro ou en agosto, non rematan ata o día seguinte.